Bueno, como siempre se nos acusa de catastrofistas. Desde luego no vivimos en ese país de las maravillas en que usted y el señor Feijóo están instalados constantemente. Es difícil entender que a persona que é o máximo responsable dunha Consellería de Educación que implica poñer en marcha nun inicio de curso 1.432 centros de ensino non teña detectado ninguna EVA, ninguna incidencia, non teña realizado un análisis riguroso de unha serie de puntos fortes e unha serie de puntos fracos que, de seguro, un sistema educativo tan complexo, unha maquinaria tan complexa, un engranaxe tan difícil de facer funcionar a perfección, con esa perfección suiza da que vostede presume, ningún análisis, carencia absoluta de rigor. Esa é a realidade, porque é normal que un inicio de curso presente dificultades, dificultades ás que vostede non aludiu. Deféndense, como fai o señor Román, deféndense co pasado e recoñecen o presente. Recoñecen o presente porque non cuestionou ningún dos datos que eu dixen aquí, non os cuestionou. Non os pode cuestionar, porque eu vou dicir de onde saquei os datos. Eu vou enseñar un documento moi interesante. Se titula Datos e cifras do ensino non universitario. O colgaron na web da Consellería o pasado martes. Non deron unha rolda de prensa. Moi estranho. Normalmente estas cousas as suelen anunciar vostedes con bombo e platillo. Eu comprendo que non deran unha nota de prensa, porque o que aquí dice ten unha gravidade que será explicada por a Alternativa Galega de Esquerda nunha rola de prensa a semana que ven. Vámonos facer, xa que vostede non o fixo, faremos tamén neste caso o seu traballo. Un adianto desas cifras xa xa dixen hoxe e non as cuestionou. Mire, de fecerse co pasado é absolutamente insoportable e por eso as veces nos temos que indignar que un goberno que gobernou Galicia durante preto de 25 dos 32 anos de historia autonómica negue as súas responsabilidades e fale sempre de outros gobernos, de gobernos de partidos ou de outras comunidades. A estrutura do sistema educativo galego, as siglas que padece, son fundamentalmente responsabilidade súa porque gobernaron a inmensa maioría do tempo e tiveron tempo para asumir as competencias que teñen, por poucas que sexan, como para facer un sistema educativo digno e acorde ao seu modelo. Por lo tanto, non se excusen noutros gobernos e noutras comunidades. Vostedes teñen a responsabilidade. Falou de obras en 3 ou 4 centros de ensino nun inicio de curso co presuposto que ten a Consellería de Educación, cando vostedes o que fan é unha diminución brutal dos orzamentos en mantenimento e dotación de centros, unha diminución brutal que está engendrando unha herdanza venenosa para calquer goberno que suceda, porque a maior parte dos centros, a inmensa maioría, 1.432 centros de ensino de Galicia teñen serias eivas estructurales porque vostedes non fan o mantenimento e vai ser imposible acometer un remodelado do 90% dos centros de ensino, e iso é a herdanza que vostedes, a herdanza envenenada que vostedes están preparando. Falou vostede do plan Avalar. Nos visitamos a semana pasada un centro en Ames, o Colexio da Uceira da Barouta. Ali nos decían que a súa velocidade de conexión era de medio mega, escasamente 500 casas. 2 horas para cubrir e enviar un formulario, un simple formulario. Como o director nos decía, cando eu escoito falar de alta velocidade, cando eu escoito falar de plan Avalar, me dan ganas de chorar. Eso é o que el decía, esa é a realidade. Xa que comentei noutra comparecencia o que nos explicaban centros que tiveron que financiar cos seus propios cartos a rede de wifi de alta velocidade. Fala de que o 70% dos nenos están escolarizados en centros públicos, por certo, unha cifra moi inferior a de moitos países europeos, pero non di que o 85% dos nenos con necesidades educativas especiais están en centros públicos, e máis do 80% do alumnado estranxeiro tamén. Esos sí que teñen que poder escolarizarse co dinheiro de todos. Dice que non é unha máquina de facer dinheiro, sí, pero a máquina, a súa máquina de facer dinheiro escupe 240 millóns de euros anuais o ensino concertado. Un orzamento que non diminúe, eso é moi curioso, un orzamento que non diminúe, mantendo, debe ser que é moi prioritario para a subsistencia do sistema, as axudas de 12 millóns de euros a centros concertados. Esas son prioridades defendibles, centros de élite.
E remato, eu falei de limpeza étnica, cultural e de limpeza social e manteño claramente como se lle pode chamar a que o 50% dos titulados universitarios teñan que marchar. E non lle vou a explicar, señor Román, vostede sabe mellor que a mí onde ten o Partido Popular o seu maior caladeiro de votos. Eso é o que eu quería explicar e o que lle expliqué. Unha última pregunta, señor conselleiro. Me dá unha pregunta para o señor Vázquez. Quixar Marco. Sí, me xa remato vos un tempo ferrado. Transporte escolar. Vai establecer o reparo no transporte escolar? Porque cando dicen que o pago do comedor escolar se realiza porque é máis equitativo, é máis xusto, e que non é xusto que unha persona que gana 5.000 euros non pague nada, ese mismo criterio aplicado ao transporte escolar supón que tampouco será xusto que unha persona que gane 5.000 euros non pague nada. Vai o cobrar? Moitas gracias.